Curros regresou a Ourense aos 27 anos en 1878 para traballar como funcionario de Facenda. Un ano antes gañara un certame literario nesta cidade co poema A Virxe do Cristal. Aquel premio levouno a tomar unha decisión irrevocable: ser poeta galego. Cesario Rodríguez é bispo de Ourense, cabaleiro da Gran Cruz de Isabel a Católica e senador do Reino. Hai pouco que chegou ás súas mans un exemplar do libro Aires da miña terra. No dictame que lles encargou a 3 teólogos de notoria ciencia, conclúese que o libro contén proposicións heréticas, blasfemas, escandalosas e algunhas outras que merecen outra censura. O bispo non especifica a que outra censura se refire, pero está claro que só pode falar da censura da xustiza. Non dubida en empregar todo o seu poder. Reproba e condena o citado libro e prohíbelles a todos os fiéis da diocese a súa lectura e posesión. Pero realmente que ten de pecaminoso ou de blasfemo Aires da miña terra? Porque o escrito do bispo non o di, pero si nomea un poema que se titula Mirando ao Chao, no que un deus, xa ancián, ao ver en que se converteu o mundo que el creara, exclama: se eu fixen tal mundo que o demo me leve. Homes esfameados, emporras mulleres, espigados nenos que non saben ler. En fin, tantas cousas que non deben verse, que Dios arrepiado e as cruces facéndose, coñecida a causa de que o inferno medre, meteuse na gloria dicindo entre dentes: se eu fixen tal mundo que o demo me leve. A pesar de que formalmente non foi acusado por ninguén e de que o fiscal propuxo a absolución, Curros Enríquez está diante do xuíz de primeira instancia de Ourense, Manuel Mella Montenegro, para responder á denuncia eclesiástica do bispo, para que en Aires da miña terra contén proposicións heréticas, blasfemas e escandalosas. Curros afirma que os seus versos denuncian as injustizas do mundo. Nunca pretendeu atacar ningún dogma nin culto relixioso. Pero o xuíz ten a decisión tomada. Condena a Curros a 2 anos, 4 meses e un día de prisión correccional e 250 pesetas de multa, así como a inutilización dos exemplares de Aires da miña terra, porque no poema Mirando ao Chao induce ao desprezo do supremo ser e do sumo pontífice. O abogado de Curros, Manuel Paz, argumenta que en todo caso a intención do poeta é satirizar o falso concepto de Deus. Na sentenza, o xuíz non especifica por que frases ou palabras concretas se condena a Curros, polo que deixa o poeta nunha situación de total indefensión. O poeta enfróntase a un momento crucial da súa vida, o xuízo de apelación que se vai celebrar na Audiencia da Coruña. Curros é un home loitador e firme seguidor dos postulados liberais. Nesta ocasión vai ter a axuda inestimable do seu abogado e amigo Luciano Puga, que é quen o vai defender. O abogado é optimista. Está convencido de que a lei lle vai ter que dar a razón a Curros e, ademais, confía nos argumentos que vai expoñer ante o tribunal. O 11 de marzo de 1881, a Audiencia da Coruña, como Tribunal de Apelación, escoitou os argumentos do abogado de Curros. Aquel xuízo é famoso pola defensa que Luciano Puga fixo da obra de Curros e do que deben significar as liberdades de opinión e de expresión. Luciano Puga empeza a defensa de Curros na Audiencia da Coruña con preguntas como esta: o que se xulga é se Curros pecou ou se cometeu un delicto? Porque se pecou só pode determinalo a Igrexa, pero a comisión dun delito só pode determinalo un tribunal de xustiza. Tamén se pregunta como é posible que unha insinuación da autoridade eclesiástica poida converter en delicto o que ata ese momento era inofensivo para a xustiza. Pero o abogado de Curros vai máis aló. Di que os versos galegos non poden xulgarse traducidos ao castelán porque perden o seu sentido orixinal. Así, a expresión "se eu fixen tal mundo que o demo me leve" non é ningunha blasfemia. Expresa só a amarga sorpresa de Deus, vendo o grao de perversión ao que chegou o mundo que el creou. Luciano Puga está convencido de que os defectos formais do primeiro xuízo e as argumentacións que acaba de expoñer non lle deixan outra saída ao tribunal ca a absolución do poeta.
Luciano Puga ven eufórico co resultado da sentenza. O xuiz soubo plasmar nos considerandos o respecto á liberdade de cultos e á liberdade de expresión. A sentenza conclúe que os feitos denunciados non son constitutivos de delicto por non escarneceren nin atacaren ningún dogma católico, polo que ordena devolverlle ao editor os exemplares secuestrados de Aires da miña terra. É posible que naquela sentenza absolutoria da Audiencia da Coruña pesase tamén a presión popular que vía detrás do proceso a vinganza do clero máis conservador e retrógrado. Curros seguiu escribindo e loitando pola dignidade de Galicia e dos galegos. Nesta escultura da Sorei, o poeta simboliza a loita universal pola xustiza e pola dignidade de todos os seres humanos.